Señor Presidente, comezo por trasladar o pesar e a solidaridade do BNG polas 46 vítimas dos accidentes de Adamuz e Lleida, ás familias e a todas as persoas afectadas. Eu non vou entrar en profundidade sobre estes accidentes porque xa o fixeron outras forzas políticas con máis coñecemento de causa da que poda ter eu desde a Galiza. Non tanto, si gustaría de facer algunhas precisións, mesmo que algunha xa fose tamén dita. Preocupa a falta de mínima autocrítica amparada en argumentos como quilómetros de camiños de ferro ou incremento das partidas destinadas ao mantemento da infraestructura ferroviaria. Acho que hoxe é unha evidencia que a rede ferroviaria precisa de máis e mellor atención para evitar accidentes e incidentes infelizmente habituais e mesmo se quixeran apostar de verdade por o ferrocarril como un sistema de mobilidade eficaz, eficiente e sustentável, precisa de ser aumentada, modernizada e incrementados os servizos. E disto sabemos moito os galegos e galegas e, por tanto, tamén falarei. Mais antes, como infelizmente temos unha experiencia terrível na Galiza, quero deixar claro que se algo non pode acontecer con estes accidentes é o que ocorreu co accidente de Angrois. Nese caso, en que a responsabilidade directa era dun goberno do Partido Popular, non dimitiu ninguén e tampouco ninguén asumiu responsabilidades políticas. Agora o PP, o señor Feixóo aquí pide dimisións, mas con 80 persoas falecidas nin lle pediron a Ana Pastor que dimitise, nin a cesaron a pesar da responsabilidade evidente. Por tanto, moita hipocresía por parte de Feijóo do Partido Popular. Polo contrario, o que houbo foi un pacto de silencio entre o PP e o PSOE para tapar as responsabilidades compartidas por Ana Pastor e José Blanco na construción da liña e na decisión de non instalar o sistema de freado automático RTMS. Mais o peor foi o abandono das vítimas e das familias sen que fosen debidamente atendidas nin recibidas por ministras e ministros do PP e do PSOE, sen que se tivese realizado unha investigación en profundidade realmente independente, pois a CIAF non o foi, e fechada cunha resolución xudicial, despois, de maneira ainda recente, corrixida pola Audiencia da Coruña, que deixa como único responsável o maquinista. Todo profundamente inxusto. Aquí, neste caso, é preciso investigar en profundidade de maneira independente para que tamén sexan asumidas as responsabilidades a que houber lugar. Por iso nos preocupa que, a pesar de ter ultrapasado o prazo legalmente establecido, aínda non estea en funcionamento a Autoridade Independente de Investigación de Accidentes de Transporte, continúa operando unha CIAF dependente do Ministerio e desacreditada por actuacións anteriores como a de Angrois. Reclamamos, por tanto, axilidade, absoluta transparencia e tratamento adecuado ás vítimas para alén das necesarias actuacións de mantemento, mellora e modernización da rede ferroviaria. E neste sentido, teño que dicir que resulta inaceptable actuacións como a cometida a pasada semana no Eixo Atlántico coa suspensión durante 72 horas dos servizos ferroviarios en previo aviso e sen alternativa de transporte por estrada e tamén sen o consentimento da DIF. Sen previo aviso, a pesar de que a alerta meteorolóxica era coñecida con anterioridade, deixaron tirados millares de usuarios e usuarias durante 3 días. E é unha irresponsabilidade e unha discriminación ao noso país, pois noutros casos sempre se forneceu transporte alternativo por estrada. Por último, aínda que sexa máis brevemente, quero referirme á situación internacional, tamén motivo desta comparecencia, porque onte debatíamos aquí unha PNL do seu partido en defensa da legalidade internacional e o que reclamábamos e o que reclamamos hoxe é máis coherencia entre o que se predica e o que se practica, porque cando a ofensiva imperialista dos Estados Unidos de Trump é tan brutal que implica atacar países soberanos como Venezuela, secuestrar o seu presidente, profundar no bloqueo ilegal e criminal de Cuba para afogar económicamente a illa, practicar a piratería asaltando petroleiros en augas internacionais, condicionar as relacións comerciais de terceiros países, ameazar con bombardear en Irán ou con tomar por a forza Groenlandia, ningún goberno decente debe ficar calado. Pero, infelizmente, vemos como a Unión Europea, os Estados europeos, tamén o español, prefiren agachar a cabeza diante dos Estados Unidos
e continuar obedecendo os mandados de Trump, incluída a compra de armamento ao complexo militar industrial norteamericano que é para o que serve alimentar a escalada belicista. Por iso exiximos ao Goberno levantar a voz para defender a legalidade internacional e o respeto á soberanía dos povos, levantar a voz para defender Cuba e para reclamar que se poña fin ao bloqueo, para defender unha Palestina libre e un Sáhara libre, para rexeitar ameazas, intervencións e bombardeos e para defender políticas de paz. E, señor Sánchez, non será xa tempo de fechar as bases norteamericanas en territorio do Estado español e sair da OTAN? Non chega con decir que se sigue sendo un atlantista convencido, ainda que sexa sin entusiasmo. Algúnas forzas políticas levamos máis de 40 anos reclamando OTAN non e bases fora, e parécenos que xa é moito hora de que se faga realidade. Está na súa man conseguilo. Moito